Non nacín en Galiza, pero vin para Galiza no ano 61, moi neno, para a aldea. Meu pai é veterinario, e ali na aldea mamei a realidade galega dunha maneira moi sinxela. Pero, de seguida, fun facendo esa realidade galega realmente miña, de tal maneira que fun descubrindo e asumindo existencialmente e ideolóxicamente que formar parte de Galiza era realmente o que eu quería. E formar parte de Galiza era formar parte dunha cultura e dunha lingua de seu. E a miña lingua natal, que non era o galego, pouco a pouco se foi convertindo na miña lingua persoal e, sobre todo, na miña lingua de expresión comunitaria, de expresión social. Por ela optei claramente, en primeiro lugar, porque eu descubrín a vida desde o galego, e, en segundo lugar, porque descubrín a grandeza, a fermosura e a capacidade de expresión do galego como lingua de seu en todos os ámbitos. Eu que non son poeta, que non fago ficción literaria, que son ensaísta, non vi ningún problema para expresarme nesa lingua. E, en terceiro lugar, o galego foi para min unha auténtica opción moral. Eu puiden escoller, pero o que eu descubrí na aldea é que había moitos galegos que non tiñan a capacidade de escoller. Esa era a súa lingua, ensináronlles a odiala, e, por tanto, era esa opresión de que foron obxecto polas miñas socios éticas como cristián, por un tipo de moral, por unha aposta polos débiles, realmente me parecía absolutamente imprescindible, porque a lingua é algo máis que un instrumento máis ou menos práctico de expresión. A lingua, como decía Heidegger, é a fiestra do ser. E se o noso ser galego non se expresa a través da nosa lingua galega, como se expresa? Queda sin expresar. E ese foi o compromiso continuo a través dos meus libros, e cada vez me fun expresando mellor a través do galego.